Un día os nosos avós faláronos sobre a lenda dun guerreiro que tirou a súa espada ao río. As espadas de Idade do Bronce do Ulla son un dos grandes achádegos do noroeste, do río, e o que nos están dando a ver é uns obxetos únicos na península, un contexto arqueolóxico especial e unha cantidad de exemplares magníficos que a maioría están no Museo de Pontevedra que darían para un estudio moi longo e moi interesante. Non teñen paralelos no resto da península, excepto na ría de Huelva, non hai outro sitio onde salga tanta cantidad de obxetos tan interesantes e dunha cronoloxía tan antiga. As minas de estaño do Ulla, en teoría, están explotadas desde que os primeiros navegantes do Mediterráneo, ainda que despois a parte de maior comercio da época fenicia, suponse que xa desde época anterior, chegaban navegantes mediterráneos hasta a zona do noroeste, sobre todo subían polos grandes ríos, subían polo Ulla e polo Miño, a comerciar, a intercambiar obxetos mediterráneos, produtos elaborados por materias primas, probablemente estaño. O estaño é un dos grandes produtos demandados para facer espadas do bronce, espadas como a de Brandomés. Creo que poderíamos facer un mergullo arqueolóxico e de feito farémolo. O que xa non podo prometer é se atopamos a espada e se a espada está ali ou se non a sacaron xa, se non a sacou alguén e en vez de estar aí está no outro lado. Que si creo que vai aparecer a espada? Pois eu creo que sí, porque miña avoa contoume que un veciño de aquí encontrara unha punta dunha lanza que agora está no Museo de Pontevedra. Pois como creo que é a espada de Brandomés? Pois creo que é máis ou menos como esta. Penso que a espada tería esta parte máis ancha, máis en forma de retángulo, e nada máis, polo demais que sería igual.